Manuel Pérez Fernández, de 83 anos de idade, faleceu esta mañan un incendio registrado na súa vivenda nas inmediacións da Igrexa Pobrense de Santa María Antiga. Os bombeiros de Ribeira recibiron un aviso do 112 a 6 da mañá alertándoos do suceso. Dirixironse ao lugar incendiado e unha vez ali comprobaron que varios veciños e unha patrulla da garda Civil estaban botando auga ao interior da vivenda por unha fiestra da primeira planta cunha mangueira de xardín e coaxuda dunha escala de man dun veciño. De inmediato comezaron as labores de extinción e ao mesmo tempo tamén comprobaron que naquela estancia que era o dormitorio había unha persoa que falecera. Posteriormente foron movilizados o forense, a policía científica da Garda Civil e finalmente os servizos funerarios finalizando intervención as a intervención ás 10 a